Pois José Bernárdez Solla, son presidente da Asociación Vellez Digna e secretario da Federación Rede, que agrupa outras asociacións semellantes a nosa. E, bueno, queremos expresar un poquinho a nosa indignación por a ocultación de información que se nos estuvo facendo durante todo este tempo en relación cos casos de coronavirus na residencia de Aldán, onde mesmo nos enteramos por varios medios de prensa do que estaba ocorrindo ali, de que tiñan xa 120 positivos e non por ninguna canle oficial, nin da Xunta, nin de Domusvi. E hasta a noite non recibimos a primeira chamada. Por outro lado, se nos dice tamén a través da prensa, porque nós non estamos enterados todavía de maneira oficial nin de ninguna outra, que se queren mover os familiares nosos que estean negativos, digamos, da enfermedade e leválos a unha residencia en Pansón. Non estamos de acordo con isto. O feito de que estean, digamos, que sanos de coronavirus non quere decir que non teñan 40.000 patoloxías máis, dada a súa edade, e que necesitan moito apoio, moita axuda para a súa vida cotidiana, para as actividades normales. Así que non estamos de acordo. Tampouco se nos dice que nos ocultarían esa residencia, non sabemos siquiera se teñen agua quente ou se teñen calefacción. Sabemos que son residencias que se usan basicamente para o verán, para actividades juveniles, e que non están adaptadas para estos usos. A nosa alternativa é que a Xunta tome o mando das residencias afectadas e das non afectadas tamén, para comprobar o que se está facendo ali. Pero das afectadas, polo menos, que tome o mando, faga test a todo o mundo para saber a magnitude do problema, que comprobe se os traballadores dispoñen ou non de medios, e se non os dispoñen de medios de protección, pois que llos dean, que tomen todas as medidas que están nas órdenes 265 e 275 do Goberno, no sentido de compartimentar a residencia según os casos, os negativos para un lado, os que necesitan hospitalización para o hospital, os que non necesitan hospitalización, o sea, que están asintomáticos no outro lado, e os que están sintomáticos pero con síntomas menos graves no outro lado. Esas zonas teñen que estar estancas e dispoñer de personal propio cada unha. Evidentemente, para isto, a empresa do Domusvi tería que haber contratado máis personal, e parece ser que non está disposta a gastar cartos nos ancianos. Prefiere deixar que se montasien, que se propaguen na residencia, pero non perder cartos. Entonces, eso que decimos que sea o Sergas, que tome o mando deso, e que poña aí todo o personal, que tire das listas de contratación propias, e que poña todo o personal que sea necesario para atender ben os nosos familiares. Pero hai que atenderlos na residencia, que lugares adaptados para eles, e con personal cualificado. E, por suposto, logo que lle pase factura deses gastos a Domusvi, ou a empresa que sea que gestiona a residencia.